Pois o que teño que dicir é simplemente algo que sabemos aqueles que seguimos a Revolución dos Cravos, aqueles que seguimos a Revolución de 1974. Non sei, non se escoita nada. Eu pensei, eu escoito-me ben, pero entón isto non... Perdón. Ah, isto é da cámara. Entón falo máis alto. Vale, pois... o meu coñecemento da Revolución de abril, de 25 de abril de 1974 é limitado, como é lógico en xeral para todos aqueles que somos pois somos galegos, somos de outro país, vivimos este acontecemento fora de onde se produciu, ¿verdad? De todos modos, teño que dicir que a min este tema apasionoume enormemente no primeiro momento. Foi algo que me impactou porque na casa de meus pais, aquí hai un irmán, na casa de meus pais naquela altura recibíase a televisión portuguesa, a RTP 1 e a RTP 2. Entón, para min foi un elemento de educativo e informativo de primeira liña. Escoitar e ver a Revolución dos Cravos desde o primeiro momento, desde o mesmo momento da víspera da toma do poder por parte das Forzas Armadas, do movimento das Forzas Armadas aliadas co povo portugués. E seguimos aqueles acontecimentos, vimos os seus protagonistas e seguímolo até prácticamente até que rematou aquela experiencia, que rematou, quero dicir, no seu período máis importante, que foi no ano seguinte, 1975. O camarada Durão Clemente, capitán de Abril, foi un dos primeiros, un dos precursores dese movimento. Eu estaba agora comentando con él, que me parecía que o inicio do 25 de Abril fora en Guiné, sí, no seo das tropas portuguesas destinadas en Guiné, mas el corrixiume e díxeme que un pouco antes, un bocadiño antes aínda. Sí. Ben, el xa ten unha experiencia política e unha bagaxe ideolóxica importantísima. El xa empezou a militar, digamos, no seo do movimento da esquerda, do movimento progresista e democrático portugués a finais dos anos 60, sendo militar. E durante o 25 de abril foi dos militares máis leais á causa desa revolución. E máis leais ao experimento do 3º, 4º, 5º goberno provisorio de Vasco Gonçalves. Acho 3. Não, segundo, terceiro, quarto. Segundo, terceiro, quarto e quinto goberno provisorio de Vasco. Certo, primeiro. Sim. Vasco Gonçalves, todos sabedes, foi presidente do goberno portugués naquela altura, e a súa labor foi extraordinaria, tanto é así que grande parte das conquistas que aínda se manteñen en Portugal foron logradas nese espacio tan reducido de tempo, nese ano aproximadamente de tempo, en donde se nacionalizou a banca, se nacionalizaron os seguros, se fixou unha reforma agraria extraordinaria, sobre todo no Alentejo e tal. Foi un experimento práctico con visos de haber triunfado, se non fose polos enormes perigos que tivo que afrontar, os enormes adversarios que tivo que afrontar esa revolución, exteriores e interiores. Probablemente os interiores foron máis graves na medida en que foron quen de romper a unidade do movimento das Forzas Armadas e das Forzas Armadas co povo. Eu recordo perfectamente, como vos dixen antes que seguía a televisión portuguesa, recordo perfectamente os ataques que Vasco Gonçalves estaba a recibir. Recordo perfectamente os ataques dun lado e do outro, que facían moi difícil que ese experimento pudese ir adiante. E no ano 75, un ano despois, foi 25 de novembro do ano 75, foi cando houve un golpe contrarrevolucionario
que o revisionismo histórico portugués, aliado da burguesía e da socialdemocracia, pois presenta como todo o contrario, presentan a eles como golpistas. É dicir, eu lembro, eso está nas páxinas de historia, que o coronel Durán Clemente, de orixe galego, podemos chamar capitán galego, do 25 de abril, foi quen de encabezar unha protesta, un protesto cos seus colegas, cos seus camaradas militares, e ocupar a televisión portuguesa durante un breve espazo de tempo, que foi interrumpido ao cabo de cabo duns 5 minutos, 6 minutos aproximadamente, foi interrumpido, bueno, agora nos corrixe, nos di a verdade. E entón, pois, é dicir, nos temos algún momento desa intervención, mas non temos toda a intervención. E de eso se trata. Nos queremos saber, en primeiro lugar, que é o que dixo o capitán Durão Clemente naquel momento, desde a televisión portuguesa, que foi, esa intervención foi abortada. E queremos saber da súa palabra, muitísimo máis autorizada que a de calquera de nós, a súa visión daquel momento histórico e de todo o proceso que veu a continuación, de por que en Portugal non se pudo lograr, non se pudo acadar a vitoria total e definitiva sobre o enemigo, que era, pois eso, sigue sendo o enemigo común de todos os povos, o gran capital e o imperialismo. Simplemente quero convidarvos a cantar a canción do Seca Afonso que deu comezo a este proceso revolucionario, para que sexa hoxe tamén comezo de outra revolución ao que o coronel nos está convidando, non? Que é contra o desemprego e contra a desigualdade e contra a corrupción. Así que cantade comigo Grandola Vila Morena. Grandola Vila Morena, terra da fraternidade, é que máis ordena dentro de ti oxidade, dentro de ti oxidade, o poe que máis ordena terra da fraternidade. Cada esquina un amigo, en cada rostro igualdade, Grandola Vila Morena, terra da fraternidade, terra da fraternidade. Grandola Vila Morena, en cada rostro igualdade, o povo é que máis ordena, a sombra dunha silleira, que se non sabía idade, xurei ter por compañera Grandola túa vontade, Grandola túa vontade, xurei ter por compañera asombrado unha señera que xa non sabía. Moito obrigado, un aplauso.